Unha gran pancarta xa viste de loito na fachada da Deputación para amosar repulsa contra as violencias machistas en apoio á campaña do 25 de novembro. Renovamos un ano máis a nosa colaboración con esta campaña e animamos a que todos os concellos da nosa provincia participen nesta iniciativa. Camiñando da man conseguiremos o noso obxectivo. Con camiseta negra e acompañado polo alumnado do Centro de Formación do Servizo de Audiovisuais, a deputada de Igualdade presentou as accións reivindicativas que o ente provincial promovera estes días co Concello de Lugo, sede galega este ano da campaña. Ademais, Loureiro amosou a súa ledicia ao destacar que 45 dos 67 concellos lucenses sumáronse á iniciativa. Isto tradúcese en que preto de 280.000 veciños e veciñas de Lugo están comprometidos na erradicación da violencia machista. Por iso, convidou a unirse o vindeiro luns 25 á cuarta marcha que, como todos os anos, organizan os estudantes de produción do Centro de Formación Provincial. Un percorrido en negro onde o alumnado escenificará a evolución dunha parella na que a muller é víctima das violencias machistas a través de 4 coreografías de baile. Estes bailes teñen unha mensaxe moi clara, que é a mensaxe de esperanza. A andaina sairá ás 11:30 da escola, continuará pola Catedral, Praza Maior, Rúa da Raíña e rematará na Praza de San Marcos. Xa pola tarde a institución proxectará no Salón de Actos 6 curtas que amosan diferentes perspectivas desta lacra social. Debemos ir moito máis alá. A educación, a sensibilización e a visibilización son 3 ferramentas claves coas que estamos traballando. Todo para que situacións como as que se amosan no spot realizado polo Servizo de Audiovisuais da Deputación Miro o móvil sempre que podo. Faino porque ten medo a perderme. deixen de ser un motivo polo que na última década 6.000 mulleres lucenses presentaron denuncia. Como representantes institucionais, temos a obriga de redobrar os nosos esforzos na loita para erradicar a violencia machista en todas as súas formas. Porque esta lacra segue a ser un dos maiores problemas que sufrimos as mulleres na sociedade actual, e só sairemos se todos e todas camiñamos xuntos baixo o mesmo paraugas.